Boas noites, por fin un xoves ás bravas, como se debe, aquí con vos. Tiña ganas de facer directo, así que dixen, pois veña, hoxe é o día. De que imos a falar? Eu, en principio, iba a falar de identidade. Estáme a dar moita pereza, de todas maneiras. E teño por aquí varias cousas que comentar. Que xa vistedes que comentei xa por Instagram, por exemplo, unha noticia sobre Museo de Identidade, e por iso era o tema que quería tratar. Pero antes de nada, non sei, un pouco de breve actualización da miña vida, porque vedes que deixei de facer como directos de golpe, será por algo, non? Bueno, pues, vida laboral. Vida laboral moi interesante e moi intensa, ainda que por outro lado, claro, teño todas as lecturas e todas as cousas que quería estudar pendentes, que van indo, pero coa súa calma. Na vida hai que combinar así as cousas. Ás veces pensamos que a vida iba a decir mestres, pero entendeden, mestres tipo filósofo, gurús espirituais, xente humanista e tal, a vida cultural, bueno, xa me entendedes, non? Esta vida tal. Tendemos a pensar que como sempre uniforme, que non é fluctuante, que toda a vida se dedicaron ao mesmo, todo dedicaron ao mesmo todas as horas do día. Pero isto non é exactamente así. É o mesmo que tendemos a pensar, cando falas no plural, máis ben, eu tendo a pensar que seguramente os diarios dos filósofos debían ser moi interesantes, pero resulta que non, con Kierkegaard, por suposto, tiña que mencionar Kierkegaard, a maioría das entradas do seu diario son hoxe levantei, almorcei e lin, levantei, almorcei e lin, levantei, almorcei e lin. Claro, entón é moita presión. Traballas eu ás veces teño moita presión. Hai moita presión sobre os meus ombros. Demasiadas vidas do pasado de señores e señoras que creemos que foron como gloriosos, queremos seguir os seus pasos e logo sentímonos humildes formigas espalladas polo vento, perdidas porque perderon o rastro, ou porque algún cativo se puxo a romper a ringleira de formigas, ou vai, hija de por que que presión, non? Isto debe ser o máis parecido que deben sentir os bons cristiáns católicos cando viven lendo vidas de santos e queren imitalos, non? Debe ser a sensación máis parecida. Ai, Dios mío. Eu non quería esbardallar así xa desde o principio, pero tamén me facía falta. Como estamos en confianza, que xa sabedes como son, pois non hai problema ningún. Entón, claro, ahora que falamos de fluctuación, xa que iba a falar de identidade, lembrad que estos son como apuntes, isto é como que engarabater un bloc de notas, porque a ver de pensar que estou aquí facendo unha filósofa. No. A identidade tamén é fluctuante. Ás veces pode sernos un cárcere e outras veces pode sernos unha liberación. Pode ser un timón. E outras veces pode desaparecer por completo, causarnos moita angustia vital. Por que digo isto? Pois porque todo sobre identidade hai un tempo. Estivemos falando un pouco diso e puxen por escrito cousas que eu
pensar algunha vez na miña vida, pero nunca me deterá a ordenar. Logo decatei-me de que coincidían con algunhas correntes filosóficas que de seguro xa coñecedes, porque non hai nada novo baixo, só non te vas a inventar nada. Bueno, o caso é que, por exemplo, imaginade que ti eras, imagina o que ti eras cando eras adolescente, non? Bueno, cando eu era nova, estaban de moda se chama as tribus urbanas, non? Entón, había os rappers, había os góticos, había os emo, había os, bueno, a Choni considerarse unha tribu urbana. Bueno, o caso é que, imagínate, pois que ti foras dark, non? Pois chega un momento na tua vida en que deixas de ser dark, pero porque xa non te move esa estética, nin esa música, nin todos esos rasgos identitarios, culturais e identitarios dese movimento. Pero ainda así, non o podes extirpar de ti todo. Formou parte de ti en algún momento en quedas aí dentro como un componente da túa personalidade, dos teus coñecementos e da túa cultura. Así que deixas de selo, pero non deixas de selo. Atravesoute e deixou unha pegada. Entón, en certa maneira, sigue sendo iso e moito máis. Porque, claro, que define a identidade? Eu estas cousas a veces dou. Que define a identidade dunha persoa? A súa maneira de vestir? A súa maneira de falar? A música que escoita? Iso é exactamente a identidade dunha persoa? Ou son só meros rasgos estéticos? Porque, claro, se eu nací en China, a miña maneira de falar, de vestir, os meus gustos estéticos, os meus gustos musicais, incluso a miña sexualidade, incluso a miña moral, serían totalmente diferentes. Pero non deixaría de ser. Non? Ou si? Aí está o rollo. Plan, se agora o meu cerebro se resetea, experto en China reseteada e co software chinés instalada, eu sería eu ou sería outra eu? Outra persoa? A que nunca vos parastes a pensar niso? Entón, claro, aquí entramos, por exemplo, unha cousa que me raya moitísimo das teorías de reencarnación. Xa me fun a China, xa me fun a oriental, xa me coa reencarnación. Se reencarnas nesta vida, pero non lembras nada das vidas pasadas, ti eres ti. O sea, como sabes que eres ti? Que consuelo lle aporta a idea de reencarnación ao crente? Que vas volver aquí pasar fames e calores e trabajos? Esa é o mundo bonitón que queres represar? Vale, xa sei que a teoría budista é taoísta e así non é, pero serías outra persoa. Vale, ti pensas que serías outra persoa, pero claro, logo rasgos biolóxicos, non meramente culturais. A nosa química cerebral determina as nosas respostas emocionais. Así que seguirías sendo eu, pero só no biolóxico. Non? Ou non? Ou todo é cultura? Este é o gran debate filosófico. O que me leva a outra cuestión. Non, é que este mundo é un pouco bipolar. Porque eu vexo xente, por un lado, en certos movementos identitarios,
moi en contra do determinismo biolóxico. Xa sabedes por onde vou, verdade? A bioloxía non determina a persoa que somos porque Moi ben. Pero despois hai outra corrente perigosa, porque eu esta semana escoitei xa a 3 persoas diferentes de que hai unha determinada maneira no que se comporta o cerebro das persoas conservadoras e o cerebro das persoas máis progresistas. E isto non é determinismo biolóxico, en plan de, ai, sinto moito, eu son conservadora, que o meu cerebro é así, non o podo cambiar. Non vos parece que é moi triste, por un lado, desbotar a idea do determinismo biolóxico en cousas nas que realmente a composición física do corpo é importante e utilizar o determinismo biolóxico para justificar comportamentos que realmente son máis adquiridos por tradicións culturais e ambiente no que un se cría? Non vos parece que este mundo é bipolar de todo? A mí parece. Que me di polvo azul por aí. É dicir, serías tendo a mesma persoa no biolóxico e terías as capacidades, en teoría, de volver a ser ti, pero ao non ter as túas experiencias non desenvolverías a túa personalidade nin maneira de ser. Ainda que, en teoría, en caso de replicar condicións semellantes, serías a volver a ser ti. No, pero non poderías volver a ser ti porque xa pasaches por ese tránsito. Entonces, xa deixou pegada en ti, xa eres outra persoa. Entonces, claro, isto é unha cousa... Aí xa poderíamos entrar, por exemplo, bueno, despois xa temos se entramos en bioloxía, se fago a copia de ti, no, perdón, se te desintegran, ¿no? A teoría da teletransportación, se te desintegran para teletransportarte, terían que desintegrarte aquí e recomponerte no teu lugar de destino átomo por átomo, molécula por molécula. Neste proceso, ti terías que morrer, porque separanse todos os teus componentes. E despois, reunirte de novo uníndoos ou facendo unha copia. Polo tanto, ti serías ti ou xa non serías ti? Terías a mesma conciencia de ti mesmo? E iso, a que acabo de decir, lembrame que hai unha teoría filosófica que é a teoría da identidade que precisamente vai un pouco sobre a idea de conciencia, pero non nos imos a meter sobre, non nos imos a meter niso. Non me vou meter nesa camisa de 11 varas. Pero tamén hai, creo que a teoría da identidade vai precisamente polo determinismo biolóxico, en plan, ti es ti pola tua bioloxía e a tua composición neuronal e as redes neuronais que creas. Eso es ti e nada máis. Pero a que é moi difícil pensar en nós mesmos quitándonos todas esas trazas culturais. Todas esas cousas que realmente nos definen, que nos definen cara ao exterior. É dificilísimo. Se conservan as túas lembranzas e personalidade despois de que te construan molecularmente, eu creo que sí, seguirías a ser ti. Pero sí, é todo moi complicado. É que, claro, aquí, por exemplo, este é o dilema de Doctor Who. En Doctor Who hai un capítulo donde xa non é el, é unha copia del. Como 1.000.000 de copias despois. Non me acordo, como se chama? É un capítulón de Peter Capaldi. O último Doutor, porque despois xa non vin, xa deixei de ver. Non fun capaz. O Doutor de Jodie Whittaker. Bueno, o caso que é todo moi complexo. É todo moi complexo.
E entón, claro, se ti, e aquí é onde veñen as teorías, claro, máis de as que eu non coñezo, pero cheguei a esta conclusión por outro lado, pero tampouco é que considere que é así, senón que foi pensando, digo, pois, dentro dun ano igual vos digo outra cousa. Se ti te quitas todas esas capas de cebola de cousas culturais, traumas traídos da infancia, dinámicas familiares, se te quitas todo iso, dentro de ti sigue habendo un ti debaixo de todas esas capas que non podes definir de ninguna maneira. E é o que todos imos chamar alma, espírito, esencia ou vai saber que doble cuántico ou, bueno, o doble cuántico sería outra cousa, pero é un problema do ser humano intentar poñerlle unha palabra a todo iso que queda debaixo despois de quitar todas as capas de aprendizaxes, traumas, ritmos, tal. ¿No? ¿Qué os parece? E isto lévame a outra cousa da que non somos conscientes. Tamén dixen por Instagram que precisamente, se ti volves a nacer noutro lugar, con outra lingua, con outra cultura, ti seguirías sendo ti e actuarías da mesma forma na que actúas agora. Eu creo que moita parte hai unha parte moi grande que non serías ti, non serías capaz de recoñecerte. Se existira agora mesmo un portal ultradimensional onde ti puideras mirar de frente a todos os teus outros eus que habitan en universos paralelos donde ti en realidad non naciches en Galicia, naciches en Pekín, non serías capaz de recoñecerte. Creo, dirías, buah, teño un doble, pero teño un doble e o meu doble físico, incluso ata a fisionomía podería cambiar, ¿no? Porque eu, por exemplo, cando era pequena debía aparatos dentais, pero igual se nazo noutra parte do mundo non levaría aparatos dentais e a miña fisionomía sería outra. Entonces, ata aí non podía nin sequera recoñecerme. Entón, a isto vou, que hai moita xente que cree que eles se naceran no Berlín de 1940 serían os grandes axudantes e os grandes salvadores dos xudíos. Non, meu neno, non. Se ti naceras en Berlín de 1940 pasando as penurias que pasou a sociedade alemana despois da Primeira Guerra Mundial, probablemente tomarías decisións polas que non serías capaz de recoñecerte a ti mesmo. E por eso digo que todos creemos que estamos no lado bon da historia cando en realidade deberíamos actuar como se sempre estiveramos tomando decisións dende o lado dos malos na historia. Porque toda aquela xente e toda outra moita xente que tomou moi malas decisións contra a vida, liberdade e honra dos seus conxéneres, no momento que actuaban en nome dun ben maior. Entonces, ti agora que me estás vendo, bueno, ti, en xeral, non as 4 persoas que estamos aquí, xa me entendedes. Ti, que te levantas todas as mañás, abandeirando, eu que sei, unha bandeira de Greenpeace ou unha... un poñer un exemplo. Ou calquera outra cousa. Ti... Pregúntate por que o faz. Cal é a razón esencial? Quedar ben en likes nas redes? Que te chamen para ir a sitios? Igual iso non é que estés a actuar polo ben e pola conciencia e polo ben superior e supremo. Non.
igual estás a actuar polo teu ben, que de feito coincide tamén con algo moral, considerado moralmente bo. Pero ti non estás a levar a cabo unha acción moralmente boa. Polo tanto, eres parte dos males da historia. É como os inquisidores. Os inquisidores estaban, según eles, no lado no e no lado correcto da historia. Eles estaban facendo do mundo un lugar mellor. Entonces, claro, ti, se estás moi convencido, pero moi convencido de que o estás a facer ben, igual hai unha mínima porcentaxe na que deberías dubidar de que ao mellor son ahora mismo Piarlán liando a parda no País Vasco. Ao mellor, ou ao mellor non, ao mellor estás a facer ben. Quen sabe? Iso só o determina, sabes, a historia. Moitas persoas de teren nacido en outro contexto histórico terían apoiado ideoloxías que a día de hoxe detestan. Certamente. E máis, moitas desas persoas que se enchen a boca dicindo que eu detesto X, despois compórtanse con dinámicas precisamente desas ideoloxías. É moi curioso. Pero non podes dicir, non hai maneira de facerllelo ver. É unha batalla perdida. Bueno, xa esbardallei demasiado sobre identidade, vamos, xa fixen o parvo, aquí como a cuñada suprema. E non sei se hai algo máis que quixera decir sobre identidade. Pero, claro, bueno, sí, identidade, crise de identidade. Falemos outra vez da miña crise de identidade. Porque, claro, todos estes temas que afloran, aí sí, temos que falar do Museo de Identidade da Cultura Contemporánea Galega. Todas estas cousas que afloran fanme repensar. Entón, eu vivo nunha crise constante entre o amor-odio á disciplina que eu estudiei, que é Historia da Arte. O meu realmente terrorífico é amor-odio. Como, en plan de, é como, pareceme superfluo, vale, pareceme, de feito, hoxe, pois, vin un reel dun señor que se poñía aí a explicar un bodegón, admirando, a pincelada de non sei que pintor holandés, que xa non me acordo, pero porque esta pincelada, non sei que, mira como se reflexa na porcelana, pareceu unha cousa tan idólatra. Se só te quedas, beleza da pincelada, sei que, non vais máis alá, para mí é banal. E agora diredes, pero que é ir máis alá? Bueno, aquí é onde teño o problema para explicar, pero eu creo que ese ir máis alá é sempre buscar ese camiño que te acerca a comprender un pouco máis ao ser humano e, por tanto, a ti mesma. É como unha rotonda, sabes? Que di por aí, polvo azul. Ou directamente defenden cousas contrarias a esa ideoloxía, pero non a chaman por outro nome. Exacto. Por onde iba? Sí, pola rotonda da miña crise de identidade. Pero claro, eu tampouco podo prescindir desa disciplina, porque fai formou parte de min tanto tempo,
e ocupeille tanto tempo, e ocupeille tantas noites preocupadas por sacar exámenes, e ocupeille tantas visitas a museos, e ocupeille tantos traballos que non o podo extirpar. É parte de min, así que teño que recoñecelo como amigo e darlle un novo sentido e renovar todas aquelas cousas coas que estou en desacordo coa maneira en que se difunde, investiga e comunica a disciplina. Tarea fácil? Non. Tarea que lograrei? Tampouco. Tampouco, porque aquí me tene. Eso lograría que estivera eu no mundo académico, pero non os dou, porque tamén son unha renegada do mundo académico. Académica chea dos egos, do non saber guiar. É como todo moi banal, porque se todo se reduce, non o sei explicar. Mira que o he intentado explicar xa moitas veces nesta canle, non hai maneira de facer polo chegar, de poñer en palabras e transmitilo ben. Quer dicir, a transmisión do coñecemento hoxe en día de maneira académica é algo matemático frío e computable. Outra maneira de facelo. Ti tens que transmitir un coñecemento e asegurarte que os receptores o recibiron. E o recibiron ben, e o entenderon. Entón, iso tens que avaliarlo. Vedes que tratas ao final de decir, teñen que aprender as obras de Leonardo da Vinci, e se as aprenden todas, poñolles un 10, e se aprenden metade, poñolles un 5. É moi reduccionista, ou as digo, é moi reduccionista, iso, o sea, que se ti vas á universidade buscando realmente a alma mater, aquilo donde vas a topar certa elevación de espírito, o que vas a acabar é esmagado polo engranaxe do sistema. E hai xente a que lle vai moi ben, e hai outra xente que non. Claro, despois tienes aí aos hippies cantando Kumbaya fumándose un porro no campus, cousa que eu realmente nunca vi, sempre temos famos humanistas do Kumbaya e os porros, pero na miña facultade non era para tanto. Gente, hippies estes que nin se preocupan dos exames e tal, sabes? E ao mellor son os que máis dentro do sistema están. E despois tes as que temos pinta de estar moi ben integradas no sistema, pinta de niñas buenas, sacamos moi boas notas, pero en realidade sí que estamos fartas, deprimidas e asfixiadas por esas respostas que pensábamos que íbamos a topar ali e non atopamos. E ollo, que tampouco che dan moitos medios para buscar por ti só as respostas. Así que nada, as crises, con isto quero rematar dicindo que as crises de identidade son recorrentes ao longo da vida do ser humano. Non podemos ter a mesma maneira de ver o mundo con 15 anos que con 30, que con 40, que con 50, que con 80, se chegamos a eles. E ojalá chegamos a 90 e a moitos máis. Primeiro, porque non é o mesmo estar empezando a vida que estar empezando. Mira, máis radiante, outro, o que ten xa 80, eu imagino, non sei, non cheguei a esa idade ainda, pero imagino que vive moito no pasado, non? Con tanto recordo acumulado. E o ideal sería poder chegar a esa idade sen ningún arrepentimento, cousa que non vai pasar. Entón, hai que vivir sabendo que vos ides arrepentir, decisións que tomedes, pero que no momento que tomastes esas decisións, para vos é o máis correcto do mundo. E agora xa chegou o momento que estou falando un gurú destes aquí.
tipo, iba a dar nomes, pero non lles vou facer publicidade. E, bueno, de seguir vivindo, eu creo que despois da primeira crise, gran crise de identidade, do que hai que estar seguro de que volverás a tela recorrentemente, e de que cando creías que a tiñas superada, volverá. Como a como a negra sombra de Rosalía ou o boitre de era de unha, non é? Creo que sí. Que volve aquí a dicirche, mira, estou aquí, non me fun. Ou funme, pero agora teño outra forma. E creo que iso é sano. Creo que as persoas que pasan estas crises recorrentemente están máis sanas, están máis pardas que as que viven como se fora unha pedra que non evoluciona. Porque se as das bocas non evolucionan, ti tamén podes. Dito isto, para rematar co tema identidade, Museo de Identidade Contemporánea Galega. Bueno, a noticia podemos lela, era bastante curiosa. Un museo que non me quedou claro que exposición van ter, ao aire libre. Por suposto, ten que ter QRs para a xente nova. E a idea é que non me quedou clara a idea, sinceramente. Non me quedou clara a idea. Pero xa me dá por pensar que como lle podes chamar a un museo de identidade contemporánea galega, é un absurdo, porque calquer museo, por estar e por centrarse na produción cultural dun determinado lugar, nun determinado momento, xa está a recopilar a identidade dese lugar. Entonces, a mí pareceme redundante e absurdo. Ademais, pareceme que é buscar o titular. E o falo, en certa maneira, porque non creo que unha persoa que coñeza a fondo a institución museística non diga algo sobre isto. O sea, quer decir, o Smithsonian, que é un museo interesantísimo, do que podríamos falar algunha vez. O Smithsonian en Estados Unidos ten unha colección contemporánea de produtos culturais moi interesantes. Por exemplo, o Smithsonian na súa colección ten os zapatos vermellos do Mago de Oz. Claro, nos, como europeos, isto pode nos resultar moi curioso, porque os novos museos están cheos de antigüidades romanas, por exemplo, non? Gregas, entre os romanos e o mundo actual, bueno, pois máis de 3000 anos de historia están nos nosos museos. Pero Estados Unidos é un país de recente creación, ten unha historia propia moi curtiña, e antes de que digades, bueno, os indígenas, non sei que, sí, é verdade, hai culturas, hai poboación que xa estaba ali, que xa tiña unha cultura, unha lingua, unhas trazas artísticas determinadas, pero é verdade que despois chegou unha gran masa de persoas de diferentes lugares, ademais, que conformaron o que hoxe coñecemos como Estados Unidos, donde o Smithsonian ten unha colección na que se van que se vai agrandando, non? Cos grandes hitos da historia do país. E, obviamente, a industria cinematográfica é moi importante en Estados Unidos, non? Obviamente, o Mago de Oz é unha das super grandes producións, non? Entón, están ali guardados os zapatos. Entre outras cousas que nos resultan como moi curiosas. Nós non lle damos tanta importancia e tanto valor, porque digamos que a identidade como europeos en calquer país europeo está moi arraigada en séculos de historia. Ainda que non sexamos conscientes, ainda que non saibamos moito de historia,
a cultura e o entorno no que vivimos transmítese a nos de certa maneira. Non é que sexa unha cousa máxica de osmosis rara, vale, co medio, ou osmosis enerxética, cousas así. Non é algo un pouco máis medible e racional, non? Pero Estados Unidos é diferente nese sentido. Entonces, están a construir a súa identidade ou están a ser moi conscientes de como están a construir a súa identidade. De feito, un dos primeiros rasgos tamén é o de diferenciarse de Europa, non? Pois cambiando o lugar cambiando de lado a conducir, esas cousas, por exemplo. Sempre hai que... nos procesos de independencia sempre hai tantos movimentos contraculturais contra a cultura da metrópole. Eso tamén pasou a Estados Unidos ao principio da súa historia. Nese sentido, moi curioso, moi interesante. É un pouco tamén, por exemplo, o que vemos agora na América Latina coa reivindicación dos povos indígenas como un rasgo identitario dos países, de certa maneira para desvincularse tamén da influencia española. Por que o digo así? Porque a independencia dos países latinoamericanos levou a cabo a élite colonial. A élite colonial tiña claros vínculos coa metrópole, non? Con España. Entonces, é un proceso necesario de supervivencia consolidarte como un ente independente desa metrópole e onde vas a encontrar as túas anclaxes vai a ser, pois, nos povos que xa estaban ali. Ademais, que hai moita mezcla e tal. Tampouco é tan ideal como nos lo pintan uns, nin tan negro como nos lo pintan outros. Todo hai que decirlo, non é tampouco aí. Entón, non é unha cousa así amorosa, hippie, kumbaya, non sei que, non sei cuánto, la mixidad. Non, tampouco foi así. Tampouco foi tanto como a lenda negra. Unha cousa intermedia ben nos vale. E é normal. Non, porque ás veces tamén se ha de criticar moito, non? Que estas élites políticas dos países latinoamericanos se reivindiquen, non? Esas raíces indígenas, tribais, das culturas mesoamericanas e latinoamericanas antigas. Tamén é moi criticado precisamente por isto, porque as elites, na súa gran maioría, descenden de colonizadores. Entonces, como que soa un pouco a discurso baleiro, pero sí que é verdade tamén que é necesario para o país facer esa integración de maneira que, agora notamos esas diferencias, porque ademais, de feito, hai moito racismo entre eles. Quero dicir, México, Colombia, aí iba a dicir outro país que ten claro... Bueno, México, Colombia, Brasil tamén, no caso portugués, hai moito racismo contra o indígena, sempre hai esta idea de que paletos, maleducados, bueno, en fin, menos cultos, porque efectivamente non comparten a cultura europea que consideramos de boa educación, elite, Ese é o rollo. Pero sí que é necesario, obviamente, para a supervivencia do país e para a cohesión social que todas eses prexuizos
contra os povos indígenas e toda esa fricción se vaya diluindo, non? Entonces, sí, entendo a crítica por un lado, entendo que tamén é necesario que iso pase por outro. Que podería pasar de mellor maneira? Pois seguramente, porque sempre se puiden facer as cousas de mellor forma na historia, pero non se dá o caso. Entón, é o que hai. Eu gustaríame moito, ves, ser reencarno, ten unha das mías, volvendo á idea de identidade, ser reencarno. Gustaríame moito poder viaxar por o mundo e ver como cambiaron os países e como todas as preocupacións que temos hoxe no presente, en 200 ou 300 anos estarán a rir de nós. Encantaríame poder reencarnar, se a reencarnación existe, e poder vir a comprobalo, é dicir, buah, que enganados estábamos os que facíamos prediccións sociolóxicas. Pero non creo que vai a poder ser, porque claro, como reencarnas e non recordas quen eras, non vou recordar que eu dixen isto e ao mellor reencarno e non teño ningún interés en historia. Imaginades, ese sí que me parecería terrorífico, porque como xa dicen, é un rasgo que creo que é tan esencial agora mesmo en min, cando xa dixen que a maioría de cousas polas que nos definimos, polas que nos podemos definir, realmente son cousas estéticas no sentido de que son así porque nacín aquí, que se nace en outro lugar sería de outra maneira. Se ao mellor chego a nacer en Xapón e ao mellor me volvía toda polas matemáticas, e ata era boa matemática. Imaginades. Entón, claro, isto é unha cousa que a reencarnación non é un tema que eu diga consólame pensar que hai, vale, vou a tope coas doutrinas de reencarnación, porque se vou esquecer todo, entón son eu, pois non son eu, de que me vale? O coñecemento, a ver, vamos a ver, señores taoístas, budistas e todos os que credes na reencarnación, vamos a ver, estou aquí acumulando coñecemento, pero despois, cando volvo a nacer, todo o coñecemento acumulado esfumouse. Pois a mí isto, por máis que mo expliques, non o entendo. Porque claro, despois é outro rollo moi chungo. É un rollo chungo do que ninguén fala, pero un rollo chunguísimo. Claro, igual que se ti practicaches, meditaches, cando en vida, despois, cando transitas no estado intermedio e volves a nacer, ti eres capaz de non caer en estadios inferiores. Recordemos que podes reencarnar en insecto, reptil, mamífero, muller e home. Esa é a escala de estadios. Entón, ti, se practicaches moito, eres capaz de irte elevando. É dicir, que todos nalgún momento fomos aquí reptiles, insectos ou animais de baixa conciencia. Ben? Pero igual que se pensa isto, tamén se pensa que se reencarnaches pois na vida dun rei, e aquí é onde ven a parte chunga, se reencarnas en rei, ou en gobernante, ou en gran empresario, imagínate que, sabes, reencarnaches en Amancio Ortega. Isto é un tic que hai que facer en todos os directos dos galegos en directo, que sempre temos que mencionar a Amancio Ortega, porque sempre queda ben. Bueno, o caso, que reencarnas en Amancio Ortega, ou en Pedro Sánchez, ou eu sei, entón, isto enténdese que caíches nunha vida afortunada, porque tú nunha vida pasada fuches bon, e practicaches moito, entón tamén elevácheste na escala social. Date conta do chungo que é isto, porque isto significa que quen reencarna en esclavo foi un desgraciado na súa vida anterior
e agora está aquí purgando as súas miserias da vida anterior e non foi capaz de elevarse nin sequera a unha clase superior. Así que se ten unha vida desgraciada, se ten unha vida de merda, é a que lle tocou pola súa puta culpa e ti non tens nada que facer. Mas claro, máis che dá. Dades vos conta que ese sistema, que está todo o mundo en plan de ai, que bonito, ai, que non sei que, ai, que non sei nada, é unha puta merda de sistema, que o que ven é a justificar a sociedade estratificada en clases cerradas as que só podes acceder non por mérito, non por tantos, non por honra, só podes ascender pagando. Ti naveches en esa clase social e nesa te vas quedar, porque é un castigo divino, porque non o fixeches ben. A roda do karma aplastoute, atropeloute, pois aí te quedes aplastado, muñoca, basicamente. Non, é que é verdade. A maneira en que as diferentes culturas teñen de entender o seu máis alá reflicte o seu acó e ven a justificar o orde cósmico que existe no presente. Eu vexo clarísimo. Eu non sei por que nadie fala desta parte chunguísima que tan claramente se ve. Bueno, finalmente, eu... Que directo. Bueno, outra cousa da que quería falar, xa que estamos. Eu sempre teño que sacar o libro. Pois fai uns días fun a unha feira de artesanía de primavera do Concello de Barreiros. Entón, ali teñen un stand de libros solidarios. E eu sempre pesco algo. Eu son un super fan dos stands de libros solidarios e das librerías de segunda mano. Sempre entro, sempre saio unha. Sempre. Xoias, non, pero a ver, algunha vez, sí. Pero sempre saio con algún título, aí teño unha lista de títulos na miña cabeza, pouco, pois se desviando por aí con unha lista de títulos. Entón, teño unha lista de títulos de libros que me gustaría ter na colección, por aqueles que lemos algún día. Vale, porque igual pensades todo, ao ritmo que compro libros, os leo. No. Xa vos digo que no, porque a min tamén me atropelou a roda esta do Dharma. Entón, non teño tanto tempo, cando teño tempo adeco a procrastinar, porque o dolce far niente tamén é vivir, vale? Entón, digamos que agora son coleccionista, non consumista. Bueno, eu paso de moi ben nas cousas estas mirando títulos. Entón, hai títulos clásicos que eu teño como unha lista cerebral de se o vexo collo é moi caro, porque claro, tamén vin unha colección de dous tomos das profecías de Nostradamus, edición de luxo, e mira, pois no momento aquel a carteira non me permitiu compralo, se chegase agora, igual iso xa estaría no meu poder. Pero, Melody, para que queres iso? Podes buscalas por internet. Xa, pero a fricar de puñelo aí na estantería e despois traer as amigas a tomar té. Que o admiren, porque os coleccionistas somos así, temos que fardar os libros que temos. Ten unha cousa que dixo unha profesora miña sobre que película era. Ai, me estaba... Bueno, esta protagonizada... Dios, agora non me van salir os nombres. Bueno, o tipo que rouba un cadro. E despois ten un cadro na súa casa para admirarlo el só. El secreto de Tomás Crown.
Dice unha profesora miña, e eu creo que moi acertadamente, ningún coleccionista de arte rouba un cadro ou paga miles de euros nunha subasta para só contemplalo el na súa casa, nunha estancia na que non entra ninguén. Esta peli non é realista. Porque, efectivamente, o que mola é fardar. É unha das verdadeiras razóns da existencia do coleccionismo é esa. Bueno, total, que eu fun ao stand de libros solidarios e comprei isto, que a edición non é moi bonita, porque claro, a edición destas de la Galería. Pero que é isto? Isto é vermello e negro de Stendhal. Ben, entonces, claro, eu estaba na feira un pouco aburrida, cando levar outro libro para ler, porque hai así algúns momentos que son un pouco mortos porque a xente non está sacando a carteira todo o tempo, sabes, vas a comer, vas a tomar cafés e cosas, e hai momentos tranquilos. Entonces, botei un ollo. Botei un ollo porque non me vou poñer a ler agora porque teño outras cousas a medias, das que, por suposto, vos virei a falar, concretamente de Kierkegaard. Bueno, xa dixen, segunda vez. Bueno, entonces, digo, botei un ollo e a verdade é que me encantou o principio, pero é que o principio fíxome moita gracia, porque fala da moda dos plátanos de sombra. E entón, deixademe que se o acabo vou volver, porque é que é maravilloso, maravilloso, maravilloso. Xa intentan queixándose en que anos que viu en que ano se publicou? Podería mirar no libro que ten Google? Pois sí, probablemente. Probablemente. En novembro de 1830. Novembro de 1830. 1830. Quedamos nesta data. Di, pola miña parte, só teño unha obxección que facerlle ao paseo da fidelidade. Lese este nome oficial en 15 ou 20 lugares, nuns letreiros de mármore que lle valeron unha cruz máis a Monsia Renal. O que o seu lle reprocharía ao paseo da felicidade é esa bárbara maneira coa que a autoridade fai podar e cortar ata o vivo estes vigorosos plátanos. En vez de se pareceren polas súas cabezas baixas, redondas e pequenotas á máis vulgar das plantas hortícolas, non desexaría outra cousa que ter aquelas formas magníficas que se lles ve en Inglaterra. Pero a vontade do señor alcalde é despótica e 2 veces ao ano todas as árbores que pertencen ao concello son feramente amputadas. Os liberais do lugar pretenden, pero exaxeran, que a man do xardineiro oficial se fixo máis severa desde que o señor Vigairo Malson colleu o costume de apropiarse dos produtos da poda. Os plátanos de sombra, sufrindo de 1830. Desde 1830, os alcaldes de toda Europa, bueno, de toda Europa non sei, pero de Francia, traballo, seguen mutilando os plátanos de sombra, non sei cantas veces por ano. Deixad os plátanos de sombra tranquilos, hombre, xa vos lo dixo Stendhal. Debía ser algo ben importante se comezou o libro con isto, porque isto aparece na terceira páxina. Non vos parece que debe ser unha das grandes reivindicacións de Vermello e Negro, o de non podar os plátanos de sombra, e deixaros aí todos nus e espidos meus pobriños, que míralos e parece que ata teñen vergonza, que teñen como ganas de taparse en plan de deixaron aquí espido totalmente. Probes, é que de verdade. Ai, é que de verdade, que maravilla. Stendhal xa me gañou por decir isto. En fin, ao longo deste ano, supoño que vos falarei do libro. Non teñades dúbida. Non teñades dúbida. Pero non vou facer promesas.
Por certo, maio é o mesmo amor da Idade Media. E non vos vin falar eu da gran novela. O nome, ai, perdón, o romance da Rosa. Pero tranquilos, que todo chegará. Canto de dito isto xa? Moito. Vai facer un videoapunte do romance da Rosa. Bueno, Melody, non prometas. Eu non sei que máis iba a decir eu de... bueno, sí. Isto que dixen eu agora, isto pásame... isto que dixen eu agora dos plátanos de sombra, que, mira, o sea, parece que teñen vergonza cando os deixan así espidos. Que está pasando? Que eu falo así, a xente non me entende. Eu falo. Vos vistedes las chicas Gilmore. Las chicas Gilmore falan así. E din, no, iba a guardar estes pantalóns ao lado dos xerseis azuis, pero non empezaron a discutir entre eles, e ao final tiven que poñerlos porque non calan a boca. Elas falan así, danlle como vida aos obxectos que a rodean. E moitas veces na miña vida falo así. Que é unha das cousas que me facía moita gracia das chicas Gilmore era que non me sentía soa nesa maneira de falar. Bueno, pois resulta que a xente non me entende. Que me mira raro. Porque claro, eu agora mesmo no traballo que estou falo cos plantas. E a xente parece raro. E a min non me parece raro falar coa rosa que vou aí poñer un ramo e dicir, mira que bonitiña que ven acompañada das e cousas así. Pues, non sei, igual dentro dos meses estou a facer un directo dentro un psiquiátrico, porque a verdade é que sería outra experiencia para a canle. As plantas son máis educadas que moitas persoas. E que hai moitas persoas que non entenden o que unha planta é un ser vivo. O sea, é un ser vivo, pero creo que non entenden. O sea, é moi raro, porque eu non pensaba que eu tivese unha man especial para o planterío. E non a teño. Pero de decátome que hai xente que non é capaz de ver, que non entende como que é que non o entende. É que non podo poñer cos exemplos concretos, obviamente, porque é secreto de sumario, pero hai persoas que non entenden que cada planta ten unha necesidade diferente, cousas así. E pareceme moi sorprendente. Pareceme moi sorprendente. Digo, pero se collan así dun cactus, que non farán con un gato? Pobre gato, é que estou un pouco acojonada. Estou un pouco acojonada. Eu pensaba que había máis sabiduría universal no mundo, pero parece ser que non. Parece ser que non. Bueno, de todos os xeitos. Outra cousa que me quedou por aí por decir, pero agora xa imos ir pechando o directo, podo deixar isto como tema aberto. Non hai degradación cultural, porque non hai degradación cultural, porque sigue habendo moita xente moi culta e moi leída e hai moito acceso á información. O que non hai é moito discernimento, moitas ferramentas para discernir que información é boa e cal, non? Incluso hai fontes que diríamos fiables que ás veces meten a gamba, bueno, pasa de todo o mundo. É moi difícil discernir, pero sí que en que momento pasamos de ter medios de comunicación nos que se invitaba ou se intentaba falar con expertos en X tema, vou falar do meu campo que é a historia, vale? Pero poderíamos falar de... Bueno, en matemáticas, enxeñería e medicina non acontece tanto isto, porque todo o mundo entende que un enxeñeiro sabe de enxeñeiro e un periodista non é enxeñeiro,
Pero, sin embargo, no campo da historia da arte, da filosofía, da antropoloxía, da socioloxía, de todos os campos humanistas, e, sobre todo, en historia e historia da arte, calquer persoa que diga que dedicou 2 horas a estudar non sei que, xa aparece acreditado como experto de X tema, e, sin embargo, onde están os catedráticos, os investigadores, os divulgadores con formación e tal? Non están. E dasles máis crédito, pois, por exemplo, no directo anterior que vos falei de Javier Sierra, que me pareceu sorprendente que Javier Sierra dixera que as autopsias estaban prohibidas e que todo se facía clandestinamente, cando, dende o século XIII, temos a Universidade de Boloña, donde se sabe que se facían xa autopsias, que facemos con isto? Entón, claro, temos a Javier Sierra contando non sei que cousas de historia en todos os lados, non desacredito o tempo que ele pasa investigando para as súas novelas, conta cousas moi interesantes, pero columpiarse en moitas outras, porque el está, o seu interese é crear un titular e crear unha narrativa para a súa novela que ten que vender. Non ten que formar, non ten que investigar seriamente, non ten que entablar en debate con investigadores do seu mesmo campo, non ten que facer un intercambio de datos nin nada así. Sen embargo, estamos a dar un crédito a él como gran historiador. Pero claro, cando comezou o declive? Cando comezou a pasar isto? Pois había por Twitter esta semana que falaba precisamente do Galvez Gate, do problema con Christian Galvez, cando, sabes, que presentou aquela exposición no Caixa Forum sobre Leonardo da Vinci, presentándose el mesmo como un dos grandes expertos mundiais en Leonardo da Vinci. Porque Christian Galvez, de formación, a ser historiador. Cala a boca, espera. Ah, no. Literal, no, espera, que estudiou? Xa me mirar, porque aí ainda vou tirar pedras contra a nosa... Ou foi periodismo, nada máis. A ver, primeiros traballos como actor. No, só fixo periodismo, non? Ah, vale. Magisterio. E despois comezou a estudiar a distancia filoloxía inglesa. Vale, por un momento pensei que era historiadora. Vale, Christian Galvez fixo aquela exposición. O problema é que Christian Galvez fixera aquela exposición sobre Leonardo da Vinci e que saíra falando como dicíndose o máximo experto mundial en Leonardo da Vinci, que, sabes, os conservadores da obra de Leonardo estaríanse cagando en todo ou tirándose dos pelos, ou espero que non se enteraran, polo menos, porque sería para chorar durante 3 días seguidos. O problema non é que Christian Galvez fixera un comisariado de exposición sobre Leonardo da Vinci. Eu non teño nada en contra entre unha persoa que de repente se enamore da obra dun autor leve a cabo unha exposición así, pero sí que se me faga pasar por un máximo experto e que así o publiciten dende Caixa Forum e dende institucións museísticas que ninguén dixera nada, sí que me parece grave. Entonces, o problema está en todo o sistema académico, en todo o sistema museístico, que tampouco están a buscar poñer a voz dos coñecedores de verdade entre o público, senón que buscan máis ben persoas que xa teñen relevancia entre o público para que falen de X tema ou de X outro tema. E iso ás veces sae ben e outras veces pode sair moi mal. É o mesmo caso
que cando Ter, a youtuber, comezou a falar de arquitectura e despois todo o mundo quería ser Ter, pero esa xente non é arquitecto. Ter pode falar así porque ten uns coñecementos moi profundos de arquitectura e de arte, pola súa formación, por quen é ela. Ti non podes imitala. Ti, aínda que che guste a arte, aínda que che guste o tema que trata e aínda que te creas un pouco sociólogo porque non sei que, ti, se eres filólogo, mestre ou médico, ti non podes ser como Ter. Terás que ser como Ter, pero no teu ámbito de coñecemento. O que acontece é que antes os parvos tiñan un alcance máis reducido e a día de hoxe o parvo a mínima que teña un pouco de carisma ou sexa enchufado por un familiar xa pode falar en televisión pública con millóns de espectadores ou facerse famoso en base a tweets ou opinións polémicas. Sí, pero non creo que sexa só iso. Creo que realmente todo o que é institucional tamén cae en buscar a esas persoas. Non hai un intento de achegar a actualidade da investigación ao público. A divulgación dentro da academia tense como algo menor. O gran experto investigador e tal non se rebaixa a divulgar. É algo que lle achacaron moitas veces, por exemplo, a Carlos Sagan. Pasou non sei cantas décadas pasaron xa e seguimos nas mesmas. E é triste, porque eu creo que, a ver, non todos os expertos nun tema son bons comunicadores. Iso é verdade. Pero non creo que por ser bon comunicador poidas falar dun tema que non coñeces. Sí, porque sae máis rentable coller a calquera outro proclamado experto ou unha famosa a falar de temas complexos. Non vai a ser que a xente lle resulte moi complicado entender a un verdadeiro experto. Certo, pero é que agora mesmo tamén curiosísimo porque estatísticamente o nivel educativo da poboación é maior que hai 40 anos. Pero hai 40 ou 30 anos había en televisión española unhos debates onde tiñas, é que publiquei antes de compartir antes en Instagram, tiñas a Vargas Llosa con Octavio Paz debatendo sobre que época histórica era mellor, en que época histórica era mellor vivir, por exemplo, ou tiñas a este escritor tan querido pola progresía dos últimos tempos, hai nos chama, Dios, a Dragó. Joder, os programas de Dragó eran moi interesantes, traía a xente moi interesante, poñían os temas sobre a mesa realmente que hoxe en día dirían como vas falar disso, sabes? A xente que quere ver é supervivientes, non queren falar da esencia do ser ou do non sei que. Como é posible que hai 40 ou 30 anos onde o índice educativo da poboación era máis baixo, é dicir, había menos titulados universitarios, había menos persoas que acababan o bacharelato, por exemplo? Como é posible que naquel tempo a televisión programara esas cousas e hoxe, que somos todos titulados universitarios, na gran maioría, non sei a porcentaxe, pero a porcentaxe dende hai 40 anos elevouse moitísimo, temos pura mierda. Non lo entendo. E diredes, bueno, é que todos eses debates agora non están na tele porque a tele está obsoleta e están na internet, porque en YouTube temos canales de filosofía moi interesantes. Temos canales como a Fundación Juan March subindo conferencias de investigadores, profesores de universidade moi interesantes.
Museo Arqueolóxico Nacional tamén sube as conferencias. Museo do Prado, non? Ou algún así, non sei, eu da que son adicta é das desmomantes, que me parece que poñen uns temas moi interesantes. Claro, poderíamos decir, é que pois está na rede. Vale, pero por que a televisión desbotou ese contido? En plan, se está na rede, se o estamos a consumir, por que na tele só temos merda? Non o entendo. Non, é que non o entendo. E non entendo a degradación xeral de que en xeral é que vexo diariamente, que tivo unha discusión en Twitter sobre isto. Esta cousa xeral de que calquera pode falar de historia e ser historiador. Foi un gran debate a principios de ano, cando Carlos Callón sacou o seu libro sobre personaxes LGTBI na Idade Media. Foi un debate que abriu este ano. O debate segue aí, a xente segue convencida que calquera pode ser historiador da arte, porque, home, ti se estudiaches filoloxía, historia saberás. Pois igual non tanta como crees. E máis, eu como historiadora da arte sempre me reivindico porque xa dixen que debería extirpalo de min, pero non podo. Moitas veces sinto moi insegura. Por qué? Porque hai novas investigacións que saen, porque precisamente non estás na vanguarda da académica, porque estás aquí nun pobo perdido de Galicia e non estás ao carón da Biblioteca Nacional para ir a consultar os arquivos que necesitas, porque se queres ir a investigar e queres meterte en arquivos, que é o que fai que pasa moitas veces que os máis historiadores os máis historiadores son os jubilados, que son os que teñen tempo de ir aos arquivos. É verdade, porque ti, se tens que estar traballando, podes ir aos arquivos. Tens que pringar fines de semana, se hai arquivos que abran, por exemplo, o sábado, como fai moita xente. Queres investigar, visitar cemitérios, como fago eu? Pois hai períodos da túa vida na que non podes facelo, polo que sexa, porque rompe o coche, porque están en enfermo, porque non tes cartos, porque non sei que, porque non sei cuánto, porque non podes afastarte moito da casa, polo que sexa. Entón, hai que pasar tantos sacrificios para estudar un tema. Hai que pasar tantos. Non é só descargar papers da internet, lerte, investigar a Idade Media non é ler 2 papers de Dialnet. Sabes? Tampouco digo que non haxa que facelo, hai que facelo e hai que combinalo. E que toda esa xente que está facendo todos esos sacrificios, que está contando os céntimos do seu monedeiro para poder decir, este fin de semana vou a sitio que quero ver X obra que necesito para a miña investigación ou para o meu tal. E que pasen outros por aí porque levan 2 papers ou porque, pois, de nada, unha gran historiadora. Todos os podcasts ten que soltar unha cousa de historia que escribiu seguramente algún historiador o que ela non acredita porque ela ten que pasar como a gran señora que lo sabe todo. É que non podo, non o entendo. Vexo que vai a peor. O sea, hai uns anos isto era grave, pero é que agora é gravísimo. Agora, un escritor escribe unha novela histórica e chámano a ele para falar dese período histórico. Non chaman ao catedrático de turno. Hola, boas, os que acabades de chegar. Polvo azul que di, a día de hoxe hai máis acceso á información, pero tamén moito máis acceso á desinformación. A xente sempre se vai atraer máis polo que está de moda ou entreterse con outras cousas que buscar a información contrastada con fontes. Tamén hai outros problemas como a falla de atención. As redes sociais promoven un modo de consumo rápido e inmediato e isto dificulta a concentración a longo prazo. Tamén, certo. Tamén volvendo ao tema de Dragó e outra cousa. Pero non, xa fixen eu a rotonda mental. Iba a dicir eu
que se vistedes algún dos debates de Dragón que están tamén pola internet que se poden ver, son moi caóticos. Supónse que hai un guión estructurado e ao final todo o mundo o salta porque, claro, bueno, en fin, esos debates pasaron cousas moi graciosas. Pero claro, o modelo idéntico desde Plató en directo, donde hai debate e se salta un guión, o modelo idéntico é Sálvame, ¿no? Entón eu iba a decir, por que naquela época se podía facer isto e hoxe en día? Os debates en televisión, que serían o paralelo actual deses debates dos que estou a falar, os debates hoxe en día na televisión non son debates. Non vos decatades de que non son debates. Que ten unha persoa con un papel ou un papel aprendido a defender esa postura. E non hai diálogo coa persoa que ten enfrente. Non hai un intercambio de datos. Non hai un intercambio argumental. É como científicamente matemático. Eu teño que dicir este punto, este punto, este punto, e o outro ten que dicir este punto, este punto, este punto, este punto, e bueno, vale, non estamos de acordo porque cada un ten unha posición diferente. Fin do debate. Iso non é un debate. Non hai intercambio de ideas, nin hai achegamento de posturas. Non hai exposición de nada, non é un debate. É unha exposición de puntos de vista, pero non é un debate real. É raro porque non entendo como chegamos a ese nivel. Non entendo. Noutra defensa da historia da arte e do coñecemento humanístico en xeral, é dicir, de todas as disciplinas das humanidades que están moi denostadas hoxe en día, pero hai que decatar dunha cousa, nas escolas privadas, nas universidades privadas, na educación así privada, de elite, de xente guai, todopoderosa, digamos, sí que se dá unha importancia aos estudios humanísticos. Pero outra cousa vos digo máis. A quen diga, a quen lle interesa a mitoloxía grega, a quen lle interesa a historia, a quen lle interesa nada, ti, se queres ser creador de algo neste mundo, deberías coñecelo, porque senón só vas a ser consumidor. Por que o digo? Que se están a facer agora? Ganancia explotando a semente cultural de Occidente. Pois os que están a desenvolver xogos como videoxogos, pois como Assassin's Creed, Hades, outros tipos de xogos. Ou os que viven de escribir literatura, ou os que viven de facer pelis ou guionizar series. Están a crear cultura, pero para eso necesitan eles unha bagaxe cultural interesante. Entón, queres ser creador ou ter potencialidade ou ser só mero consumidor. Que obviamente, se nunca te empapas da historia e das historias, pois creo que menos posibilidades tes. Non sei se me explico. En fin, ata aquí o directo de hoxe, que non calei un só minuto. Espero que vos gustara. Espero que tampouco me tomedes todo así como moi en serio, porque obviamente non estou a facer unha exposición filosófica, só estou a facer un sketch de ideas. Non quero que me tomedes por alguén pretendendo ser máis do que son. Son unha random falando de cousas sen linguaxe técnico, sen un argumentario consolidado, explorando temas que tamén é algo divertido e é unha das cousas boas que nos trouxo internet e a tecnoloxía, esta maneira de
de facer. Sabedes que isto ao final queda un pouco tamén como diario persoal, xa que son unha vaga e non me poño a escribir, Montaño daríame de lavazadas, ou non sei, será un señor agresivo. Bueno, pois moitas gracias por estar. Non sei, este fin de semana imos a facer o directo de Bibliomancia. Vale, Bibliomancia, para os que acabades de chegar, é un directo un pouco especial onde intentamos ler as enerxías do mes a través do dicionario de lingua galega, da Biblia e da Ilíada. E despois, pois, sempre sacamos algunhas barallas, porque eu tamén teño esa parte así, digamos, holística ou esotérica, que tamén estaba en explorar e é moi divertido. Así que non veñades con prexuizos, non digades, se acabades de chegar e sois así un pouco escépticos, vídeo ao directo de Bibliomancia, veredes que é un xogo interesante e que ten moitas posibilidades. E logo xa, despois disto, xa me podedes xulgar, vale? Nada, deixamos a musiquiña de saída e vémonos en breve no directo de Bibliomancia.